Hai uns días presentábase unha nova edición da Semana da Historia de Noia. Organizadas pola Concellería de Cultura, as xornadas son xa un habitual na programación cultural noiesa. Desenvolveránse do 6 ao 13 deste mes de maio no Coliseo Noela. Para nós, parte de Concellería de Cultura, eu creo que é das semanas máis importantes do ano, sin dúbida, é algo que lle damos verdadeira importancia. E desde que, teño a oportunidade de estar traballando con eles, que xa son 8 anos, pois lle dou impulso suficiente e o apoio, que non é moito o que piden, pero sí creo que o facerlle caso de verdade e deixarlle traballar a eles sin meterse absolutamente en nada. A min, hasta que me mandan o cartel, podo asegurar que non sei nin o que van a facer, porque a verdad é que os historiadores son eles, a xente especialista na materia eles, non? Un ano máis, a coordinación das xornadas correrá a cargo do historiador Xerardo Agrafoxo. El será, ademais, o encargado de abrir o ciclo de charlas coa presentación da guía cultural Noia Terra Privilegiata, que dá título tamén a esta Semana da Historia. Poxemos este título, que é unha palabra media latina, media italiana, que se chama Terra Privilegiata, porque na Idade Media, dentro do espazo a cual pertencía Noia, que é o señorío da Terra de Santiago, había dos territorios. Un que era o que se chamaba o coengo da Catedral de Santiago López Ferreiro a Terra Chan, terra normal, terra de veciños adscritos á terra, que non tiña ningún tipo de privilexio, e logo os que, debido a que nós tiñamos unha carta pobra, a partir do ano 1168, temos outra categoría, digamos, social na escala, que somos unha terra privilegiata. Que significa eso? Significa que temos un concello, unha milicia armada, unha bandeira, pero, sobre todo, que a xente de Noia, a diferencia de outra xente que vivía no territorio, podía elexir e podía ser elexida. Podía elexir os alcaldes e podía ser elexido. Entón é unha concesión que se consigue gracias a Fernando II. Como en anos anteriores, as xornadas porán en valor distintas áreas, como poden ser a historia, a arte ou a música. Contarase ademais con poñentes de gran talla, como é o caso da arqueóloga e historiadora Manuela Pérez Mato, o profesor da Universidade de Santiago Xosé Manuel Sánchez ou o doutor en Xeografía Urbana Pedro García Vidal, entre outros.